agradecer la presencia del conselleiro do Gobernador da Murcia, así posiblemente tengamos en menos semanas outro comité de... As causas son variadas, pero dende logo está sempre detrás. Hemos preparado, como hacemos siempre, ese repunte de la violencia diaria en la que estamos en un momento en que, si bien las condiciones atmosféricas... En actualidade, acudimos tamén aquí a un representante e eu quero agradecer que a investigación sempre están representados a través do director e do subdirector de extinción, pero querían, penso que algúns dos que estades aquí xa me escoitaxedes, eu non veño a decir aquí nada novo seguro, nin hoxe todo o exército, pois temos a xente que se dedica a parroquias, quizás por eso, probablemente, sexan. Bos días a plante podamos evitar que os efectos sexan máis graves do que deberían de ser, é unha cuestión máis da Consellería, pero dende logo trasladará sin ninguna dúbida a creencia clara da Consellería Medio Rural. Eu quero comenzar hoxe as miñas palabras trasladando unha mensaxe de condolencia á familia do piloto falecido este fin de semana, desexando unha moi pronta recuperación ao copiloto, que entendemos que vai ser así. Quero tamén trasladar o meu agradecemento a toda a xente que participa no dispositivo. Vimos dunha semana de moito traballo, pero fíxose, como sempre, un extraordinario traballo. Nestes momentos, únicamente temos o incendio de Lobios activo, está xa en vías de ser controlado. Fíxose aí tamén moito traballo de perimetración e de enfriamento. Estamos nestes momentos pois enfriando todo o que é o perímetro do incendio. E quero trasladar tamén, como terceiro mensaxe, dunha certa esperanza, que o traballo que está a facer, que é moi soterrado, moi dificultoso de investigación e de pedir a colaboración cidadán, pois vai dando os seus frutos. Este fin de semana puxéronse de manifesto dúas das actuacións que nós estamos fortalecendo de cara a acabar con esta lacra dos incendiarios, que é por unha banda a colaboración cidadán e por outra banda a investigación. Fomos capaces de coller infraganti a 2 incendiarios, en concreto e coa colaboración cidadán, porque foron os veciños os que a retiveron hasta que foi posta a disposición da Garda Civil. Coñemos a unha muller en Nigrán pois que estaba facendo a plantación dun, provocando un incendio. E por outra banda, esta noite, penso que é relevante tamén trasladar que foi pola noite, pois unha persona na Teixeira que provocou un incendio. Aí foi un axente ambiental das nosas brigadas de investigación xunto co Seprona, co Servicio do Seprona da Garda Civil, que puxémolo tamén a disposición do Seprona a través desa investigación a este que tamén estaba facendo pois a plantación dun incendio, é dicir, pillámolos os 2 infraganti. Polo tanto, o que queremos trasladar é que ese esforzo que nos estamos facendo a través da investigación, e falábamos a semana pasada que temos un seguimento de ao redor de 90 persoas que temos indicios de que poden estar implicados en comportamentos incendiarios, e esa colaboración cidadán, e seguimos pedindo que se faga ese apoio da cidadanía a través do teléfono anónimo confidencial, que é o 900-815-085, e que está dando bons resultados porque temos investigacións iniciadas a partir das chamadas que se fan a ese teléfono. Pois as dúas cuestións, a investigación e a colaboración cidadán, empezan a dar ou dan os seus frutos, xa o fixemos no pasado, pero xusto este fin de semana, ademais das dificultades que tiñamos nos incendios, fomos quen de pillar infragantis a 2 presuntos incendiarios.